Noite complicada para os bombeiros en Pontevedra. Dous coches arderon na rúa en incendios próximos e presuntamente intencionados. Pouco despois, nun garaxe próximo, outros dous víronse afectados por outro incendio, aínda que neste caso de xeito aparentemente accidental. Sentín que chamaban a casa, mirei polo telefonillo, había unha distorsión, víase como unha especie de lapa, entón baixaba polas escaleras para ver, porque non había ninguén, pero podía ser unha broma. E ao final, ao chegar un pouco dos descansillos, vin lapas, un pouco de lume, entón voltei para atrás para coller o móvil e chamar o 112. Os veciños desta rúa Fonte da Moureira levaron un susto terrible contra as 10 da noite. Este coche ardía ás portas do portal número 13. A Policía Nacional ten un sospeitoso e busca o presunto autor dun lume que todo apunta foi intencionado. Pouco antes, a escasos 100 metros de distancia de aquí, na rúa Uruguai, ardía outro vehículo en circunstancias similares. Como estaban apagando o que estaba preto da Ponte das Correntes, houbo moita sorte, chegou un primer vehículo de protección civil que intentou apagalo cos extintores. Logo tamén chegou unha patrulla da Policía Nacional que tamén, gracias a Deus, ao intentar apagar tamén co extintor que tiñan no vehículo, permitiu que as lapas non se estenderan moito. De feito, o coche que estaba detrás saiu ben. Pero os incendios non remataran aínda na noite pontevedresa. Outro suceso poñía en alerta preto da medianoite os bombeiros da cidade do Lérez. Por causas que se descoñecen, un lume afectou tamén o garaxe fronte ao número 4 da rúa Alfredo García Alén. Dous vehículos quedaron completamente calcinados e o resto do aparcadoiro moi afectado polo fume. Os primeiros indicios apuntan a un suceso accidental.